Ola, nalgún tutorial do ano pasado xa falamos de como comen as plantas de forma xeral, mais hoxe imos centrarnos exclusivamente no proceso da fotosíntese. Comezamos! Desde nada, recordar as partes dunha planta. A planta ten raíz, follas, este tutorial veremos como fabrican as plantas o seu propio alimento. Interesante, imos ver. Se alimentan, plantas realizan un complexo proceso denominado fotosíntese. Vamos ver agora cales son os pasos deste proceso. Primeiro, raíces absorben a auga e as sales minerais do chan. A esta mestura se lle chama zume bruto. Pois, estas substancias soben polo talo ata as follas polos vasos leñosos. Segundo, follas absorben o dióxido de carbono que hai no aire a través duns poriños que teñen que se chaman estomas. A continuación, a parte máis importante que non sería posible sen unha substancia que hai nas follas, a clorofila. Grazas á clorofila, plantas poden captar a luz solar Por que é tan importante a luz do sol? Grazas a el, combínase a mestura de sales minerais e auga, é dicir, o zume bruto, dióxido de carbono. E sae nova mestura, o zume elaborado, que se reparte polos vasos liberianos ao resto da planta. Sabías que
Ante o proceso da fotosíntese, a planta expulsa oxígeno que os seres humanos despois respiramos. O que o sol soamente o día, pola noite, as plantas non fan a fotosíntese. Entón, que fan pola noite? Realizan o proceso inverso, respiran coma os seres humanos, expulsan dióxido de carbono e aspiran oxígeno. Vamos ver en imaxe este proceso da fotosíntese dunha ollada. Agora investiga segundo o que acabas de ver, por que crees que non é recomendable dormir con varias plantas na habitación? Moi doado. As plantas, pola noite, respiran tamén oxígeno e se temos moitas e a habitación é pequena e non está ventilada, podemos ter problemas para respirar. Moi ben! Contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Gracias.